Hoxe, veñen a pintar a mona a Land Rover, Paco Lodeiro e Laura Boado. Hola, Laura. ¿Qué tal? Paco! Que pasa, No Romero? teu local, Paco. No meu local, no meu local. ¡Qué maravilla! Paco Lodeiro e Laura Boado. Ven pa aquí, Laura. ¡Qué guapos vides! Que está moi ben. Sí, Estamos vi- guapos. No, vides moi ben. Sí? Cústache. Sí, tú moi ben, de noite e tal. Tú entendo que vas cazar despois de ir aquí. Sí, sí, sí. Juan, fai moita ilusión que estiades aquí. Gracias. E que estrean programa xusto ahora despois de Land Rover. É ahora, en media hora. É verdad todo o que di. Media hora. Ahora que te vin É difícil, Paco, pero ahora que verdad. te vin Paco aí, hoxe pola tarde pensaba eu, deume pena que non preparar algo para que cantaras algo ca banda. Ah, Porque Paco canta moi ben, non parece? no, non parece, no programa non para, eh? No parece. No, tú cantes moi ben. Tú estás a la que cantaron esta? No. No. Dios, que pena. Pero igual, si queres tocámosla. Cantamos. Tú que sabes? Claro. Eu sei, nas todas. E se non sei, invento. Dámoslle unha volta, pero vamos falar de O amor está en En Galicia. Galicia. Vaya, vamos. Ixe non ben o título, non? Aquí? Ixe non Moi ben. bonito. Póñeme aquí, sí. Sí. Ah, mira. Bueno, temos sintonía, falando de música, temos sintonía. Sí, canta él tamén. Sí, ti. Bueno, El fai no todo. é como é unha versión do Love is in the Air. Faime moita ilusión, teño moita curiosidade, moita incertidumbre por ver, debe ser a primeira vez que se fai na televisión de Galicia, un programa porque sí, de citas. Exactamente. No. Sí. A xente queda sin conocerse. Sin conocerse. Sin conocerse. Digamos que A cegas, Unha totalmente. cita a cegas. Totalmente. Pero vos como xuntades? Nos Vamos vamos a ver. na furgoneta. Mira, Na mira que bonitas Cupi Furgo, vale? Nós temos cubifugo Claro. e temos cabina tamén. E Cabina dos Amores. E poñemos nas vilas a Cabina dos Amores e chegamos Vale, nós. vades a un pueblo, a unha vila. Exactamente. E o que queira buscar parella, Que entre na Plantas Cabina aí dos na cabina e Amores, fala. exactamente. vale, pero vos como xuntades, por qué? A ver, nós chegamos ao sitio hai dúas parellas que en cada programa nós temos xa previamente Claro, os nosos seleccionadas cupidos doutra chamada. traballan, claro. Non? Entón aí o noso equipo xa decidiu que aí pode haber algo, que hai compatibilidade. que poden Claro, prender, claro, como se di claro. ahora? Match. Que poden prender. Eu son máis de dicir a ver se prenden, non? Claro. E nós botamos a semente. Entón, eu vou falar cunha parte da parella, Laura con outra, e logo encontranse, Claro. damoslle unha pista. Encontrase que nunca se viron. Nunca se viron diante, Nos nunca tal creamos cousa o viran. E ambiente. que colleres, Claro. eu que sei, de idades parecidas, Claro, a ver. de gustos. Facemos un Vamos casting a ver. previo Vale. e Para que- preguntamos como che gustan a ti. Para que cadren teñen Claro. que ser non parricidas, non de mentalidade parecida. Pero non? entonces nós vámonos ver pola tele, Exacto. Sí. vámonos ver ligando. Bueno, Sí, pois, básicamente. sí. Básicamente, sí. Hai que decir que agora, Roberto, ti estás un pouco anticuado, pasa, chico, mami. No, non estou igual. Sí, estás ao día, sí. Eu estou a... Eres usuario A de... última. Bueno, por exemplo, non sei como se liga en Instagram. Ves, pois por eso te digo que... Tú sábelo? Eu sei. Eu teño todos os como se datos fai. agora, teño todos os datos. Entón, ver. que pasa? Que hai moita crisis de falar, porque hai moita... Fora, quedan para un ratiño, e logo pasa ese anaco de tempo e chao. Pero ti non sabes como se fai en Instagram. Contanos, explícanos despacio. Eu non, o sea, eu sei no porque mo fan a min, Eu sigo a xente. Vale, xente pero que sigue a min, vale. eu sei no porque mo fan a mí, eu non Vale, fago esas vale, cousas, vale? É doido. Nada, pois ti miras unha historia e xa tiras aí un me gusta na A historia. ver, a min gustame alguén en Instagram. Sí. Vale, que faigo? Vale, primeiro sigues a... Sigo a esa claro. persona. Despois tiras aí un like na historia. E se ves que non che fai... Se fago con moita xente. Bueno, pero... Darlle a me gusta, na... Vale, pero se é amigo teu ou tal. Se queres algo máis, xa logo baixas para baixo das publicacións así bellas, e algunha que ten así picante, en bikini, sabes? Ou non? Mira, vou recomendar millor que vayas á cabina dos amores. Tamén. É moito máis Na fácil. cabina que pasa? Na cabina ti dis, mira, gustaríame unha rapaza de, pois, da Mariña Central, por exemplo, ou Da gustaríame... Mariña Ah, Lucense, tú que tires de medio Lugo. escolles, ou Claro, que? ti vas dando uns datos de como queres que sexa. E logo nós temos un amplo equipo de IA, de inteligencia autóctona, non traballamos artificial, é toda a inteligencia do país, Daqui. que fai unha escolma entre a xente toda que se presentou, e dicimos,
podía pegar ben este rapaz de cervo con esta rapaza de celeiro dos mariñaos. Pero que fan? Comen Exactamente, a bueno, cita como fan é? de- Unha cita, Depende. hai veces que é de comer, ás veces que Claro. é de tomar un algo, bueno, Depende sentan do un sitio. ratiño. En Betanzos, pois comer a tortilla. Claro. Estou falando moito de citas, haberá moita xente agora que está dicindo como me sona esta rapaza, como me sona Exactamente. a cara de Laura. Exactamente. Pois eu creo que se pode dicir que non pasa nada. Sí. Estuvo moito tempo traballando en First Dates, é verdade ou non? Estabas ali repartindo amor. Repartindo moito amor. E creo, non estou seguro, en la Isla de las Tentaciones. Bueno, aí tamén estuve. É verdade iso? Eu estuve en todos os lados. Tú que ibas a tentar ou No, tentaban? A min tentábanme. E tú non podes dicir se iso da Isla das Tentaciones é verdade ou mentira, Eu claro. non podo dicir nada xa. Ela non pode dicir nada por contrato, pero o que pensas? Ti que pensas? Eu penso que eu penso, non, eu sei, non, que na televisión é todo verdade. É todo verdad. O que eu vi, Non quitando que é ficción, o resto é verdade. Ti dicías antes que eu son de Xove, De Lugo. Mariña de Lugo. Ti és de Santiago, de Sí, Compostela. De San Lázaro. E este señor, se non me estou mal, tú naciche en Caracas. Caracas, Venezuela, sí, señor. E tes algún tipo de relación con Venezuela ou non? Claro, como non, se nacín ali. Bueno, digo ahora. Vamos a ver, a materia prima era de Mondoñedo, de Bilbao e de Santísimo Begondo. Eran galegos, teu pai e Eran tua nai. galegos meus pais, pero prenderon en Venezuela, que cada un foi Fixeron pola máis. súa conta. Conoceronse en Venezuela? Sí, miña mai tiña irmás máis maiores ali, meu pai tiña Vale, parentes. e con que edad viña Chipagui? Eu viñen con 9 meses, viñen de pequeno. Non se me nota nada na fala ou de... Porque se iba a preguntar algo por o de Venezuela, pero Bueno, ou tes ali algunha amistad? Sí, ou teño algo? moita familia, sí, vamos a ver. Pois Venezuela o que queremos é que vai ao mellor posible. Porque hai que decir que da miña xeración, pois un de cada 4 galegos nacemos en Venezuela. Un de cada 5, vamos poñer. E que che conta a familia que está ahora ali? Bueno, pois que, que a Teñen situación... como unha esperanza, digo. Claro, non a sei. esperanza porque o que había non funcionaba. Agora, o que está por vir tampouco se sabe moi ben que é. ¿No? Estamos nesta situación, bueno, como está o planeta inteiro. Tú volviche algunha vez despois a Venezuela? Non volvín aínda, non. Claro, con 9 meses, claro. Sí. E foi profesor de informática, sabías eso? Sí, contoumo. E non ten nin idea de informática. Pero fuche profesor de informática. Vamos a ver, vouche explicar unha Pero cousa. que cando el foi profesor non había internet. Exactamente. No, internet sí, Non pero había informática cando era, Exactamente. cando era Vamos a profesor ver. de informática non había informática. Hai que decir, Google non existía, que Google é do ano 98. Cando eu acabei a carreira, Google non existía. Como a min, 98. Entón, eu título teño, sí. Pero tú que enseñabas entonces? Eu enseñaba programación. CL Basic. Non, CLS. non, COBOL. Eu enseñaba Pascal, COBOL e Fortran. E tú, por exemplo, ainda podrías volver a ser profesor ahora se Podería, porque teño a plaza en propiedade. Que va? Polo ben dos alumnos, Donde? vamos a ver, polo ben dos alumnos, esperemos que non teña que volver. Así que funcione o programa. Pero onde tes a plaza? Vamos a ver, cando ti pides unha excedencia, ti que pasa? Queres facer as oposicións? Cando ti pides unha excedencia, ti tes a plaza, pero non perdes o destino, digamos. Pero tú cando te retiraste ca paga de aí ou non? Vamos a ver, jubilareime como todo o mundo. Pero non, tú cantos anos tes? Si, home, son novo, teño 5 máis que a ti, ou 4, por aí. Ah, sodes da mesma quinta? No, vale. Vamos a ver, outra Cinco ou cousa, seis máis que a mí. outra cousa é que eu me conserve ben. Eso tamén. El tamén. Tú tes o pelo todo, Sí, exactamente, sí. E ti fixeche agora un peinado así? Non é pelo bon, pero tes Sí, pelo a sí, tope. exactamente. Pelo bon. O que pasa é que non se pode doar dun po outro, que senón ainda che facía unha donación, pero non podo ser. No, eu fixen agora un peinado de... Eu agora Fixeches mismo... un muffin. Eu agora- Parece un partido de tenis a ver quen está máis calvo dos no, dous. Eu agora podría xogar no Real Madrid sin problema ningún. Exactamente, sí. Con esto podría xogar no Real Madrid. Bueno, aproveitando que viñades vos a promocionar e a anunciar que xusto despois do Land Rover vai ser en 20 minutos. Sí. En 20 minutos arranca este programa que eu, sinceramente, daría unha oportunidade porque ten moi boa pinta. Podemos ver algún vídeo? Creo que temos algún corte do programa que está moi ben. Claro. Eu vino nas redes, e me gustou moito. gustouche? Sí. Vamos ver un corte do Veña, programa. Vamos ver. imos. Todas as mulleres separadas ou que están solas que teñen gatos son complicadas. Se teñen un, A ver, complicadas somos todas, tiñamos gatos ou non. pero estas máis son máis peligrosas. Non digo isto e min, eu non son, é a peor.
Eu non me considero tóxica, pero sí que sempre temos ese punto de... De maldad, eso é un genética. pouco máis celosillas ou... Hai tensión aí, Aí, vamos a ver. Tamén che vou dicir unha cousa. Chegar a unha cita e preguntar, tes gato? Dir no coche. No. É dicir, bueno, cada un Claro. entra como lle cadra. Podes preguntar, tes fincas? Exactamente, Exacto. claro, es de aquí estás a festa. Tes vacas. Unha cousa, Esta aquí é estás a decir que festa. todas as mulleres somos tóxicas e malas, ti que pensas? Dixo el? Dixo el. A ver, non parece unha boa entrada. No, verdad? Eu creo que na primeira cita nunca un debe decir o que pensa. Entón, que... Ser falso. Ser falso. Non dixen eso. Cuidado. Dice, como dixo, Despois, espera, como dixo un amigo común, ca sinceridade vas a todos os lados. Eso sí. Efectivamente. Temos outro corte tamén. Vámonos ver. Vámonos ver. Volvín pois, moito máis positivo, como diste. Feminista, completamente. Ademais. Porque eras machista, non? Non é o mismo. A ver, non aquí é o vamos a entrar en contrario. tema delicado. Non é o contrario. Vamos a entrar en tema delicado. Vamos. Feminista é o que quere que haya igualdad entre mulleres e homes. Machista o que quere a superioridade dos homes. Confundi o que machismo é o contrario do feminismo, eso sí que non me gustou nada. Eu non son ni machista ni feminista, que non ten nada que ver, é unha frase que me raya moitísimo, me molesta moitísimo. Tensión. Cara, hai conversacións tamén. Vamos ao primeiro día, vamos a desatar as hostialidades que decía outro. Non, hai temas que é mellor deixalo para o segundo. E eu vexo que hai moita xente nas palabras citas que quere dicir cousas del, mostrar. No, que eu. Porque Todo o tú rato. que queres mostrarte Non fai falta. a túa mellor versión. Escoitar pouco. E eso. Exacto. Eu penso que mellor é guardar. Que sesas interesante, non? Que queiras saber máis. Bueno, tampouco sin pasarse, porque eu, Bueno, a ver, non estar calado, pero... Eu tiña un amigo que salía, cando salía con el de marcha, que íbamos por ali ao que chamábamos nós, marisqueo a pie, era andar por aí mirando a ver que había, por aí. E este amigo meu non falaba nada, nunca. Nunca falaba nada. E eu, venga, eu, xa Metendo horas. Eu, Martillo pilón. E mellor viña unha rapaza e dicíame, me parece moi interesante tu amigo, el que non habla. Ostras! Ves? O que estaba calado. O que estaba calado. Estaba calado. E dixo, pues no, es un desgraciado. Claro, directamente. Claro. Bueno, vamos con... Sí. Ostras, que me puxo aí Venancio Regidor. Paco pode cantar Lágrimas Negras. Pues, sabedela? Esa canción é preciosa, Pero ahora non estou entendendo nada. Aquí resulta que hai un Darzúa que ten un grupo el musical. Sí, Venancio. Sí. Sí. Inda seguides? Sí. Ahora xa non. Eu Pois non hai que chamaría retomar. grupo musical, Entón pero... está. É unha banda. Que queres, que vaya a cantar? No, pero dalle un toque desde aí. Ah, desde aquí? Podes. A ver, dalle. A ver, veña. Aunque tú me has echado en el abandono, aunque tú has muerto todas mis ilusiones, ¡Ole! en vez de maldecirte con justo encono, en mis sueños te colmo, de bendiciones. ¡Valos! Sufro la inmensa pena de tu extravío. Siento el dolor profundo de tu falsía. ¡Ole! Y lloro sin que sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras como mi vida. Tú me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. Un jardinero de amor siembra una flor y se va. Otro viene y la cultiva, ¿de cuál de los dos será? Tú me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi saco, aunque me cueste morir. Amada prenda querida, no puedo vivir sin verte. El amor está en Galicia, eso no puedes perderte. Me quieres dejar, que yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. ¡Qué bueno! ¡Qué bueno,
Ti ligabas cantando? Ligabas? Sí, ¿no? Algo así. Vamos a ver. Sí. Vamos a ver. O primeiro quero dicir, logo ves outros que teñen que ensayar ás 3 da tarde, ás 4 da tarde, ás 5:30, piden o playback, piden un tal, eu, xa ves que a caída, porque iso que sempre funcionou. En directo. En directo. Cantar sempre axudou para eso, Cantar é o máis bonito que hai. Cantar e bailar. Te das conta que Franco Battiato cantando. Cada vez que falamos de amor nesta mesa, gústanos que veña unha rapaza, e neste caso trae unha parella maravillosa, para que falarnos do amor e de como se ligaba antes. Moi ben. Ai, isto creo... Tamén filla dun amigo teu tamén, de Antonio de Poi. Sí, que me dixo ela, non nos coñecimos, pero acórdome ben o día que naciches. Sí. Acórdome o día que naceu, porque un amigo meu era pai aquel día, E que, claro, eres super maior. Claro, efectivamente. Non yo recordo. Sí. Ana Ajeitos! Elsa, ¿qué tal estás? ¿Qué tal, Manolo? Acompáñate en el sentimiento, por ahí, por favor. Nos fuimos a festa. Mira, Celsa, presento, Chay Laura. ¿Conoces a Paco Lodeiro? Es muy guapo, ¿verdad? Hombre, mira unos cursos cando facía. Foi moi guapo de novo, moi guapo. Vou conocer a Paco Lodeiro. Sí. Que tal, Celso, como estás? Conocíades a Celso e Manolo? Celsa e Manolo? Celsa. Dixen ben? Celsa e Manolo. Levan casaos, levan xuntos 50 48 anos. e non se poden nin ver. A verdade que non. E como se explica eso? Non sei. Como ligastes vos? Como foi que non me acordo? Nunha festa. Nunha festa? Como era? A ver, eu quero saber estas Onde era a cousas. festa? En Xeve, no San Andrés de Xeve. Te lo grababa a fuego, Concello de... Non se lle olvida. Pontevedra. En Pontevedra. Vale, que pasou? Quen empezou? Como foi? Pediches para bailar, como foi? Conta, Manolo. Amor a primeira Conta, vista. Manolo, conta. Que conte el, que Conta, conte. Manolo. Pidín que va a bailar. Que tocaban? Acordas si era esclavo e amo? No, chamábame a bailar moitos chicos. Bueno, non flipes tampouco, Que isto é moi importante. El tivo que esperar a que ti foras despachando cousas. Exacto. Cuidado, é importante. Estábamos na festa. Sí. Moi ben. Ela ventiloume, chamaban a bailar. Xa era moi guapa daquela, verdad? No. Hasta que chegaba... Bailas no. Hasta que chegaba o peixe. Entonces, bailas. Aí está, veña, a E verdad. xa enjanchou, E desde aí sabes? empezamos o rollo. Pero é que daquela, polo que me conta a xente maior, era moi importante bailar ben. Home, claro, eso sempre funcionou tamén. É Sí. porque Era Que eu bailaba Porque as con mulleres todos. e os homes valoraban moito Se o de bailaba, bailar sempre ben, se bailaba. Había que coller o ritmo. Eu bailaba con todos, pequenos, Exactamente. con tal que me bailaran ben. Eu bailaba con todos, con todos. Ahora eu teño a pregunta clave, que é... Bailar se bailaba algunha vez con todos, pero cantas había que bailar seguidas para que él se houbera que aí había Había interés. Si bailabas 2 ou 3 seguidas, como era? A ver. Sabes como era o tema? A ver, conta. As festas facían un descanso. Sí. E ti podelo saber ben. Bueno, A orquesta paraba. Sí. Sí. Na primeira fase nos bailábamos, deixábanos bailar con todos, bueno, deixábanos. Sí. A ver, Sí, bailábamos. atendías. Pero despois da mitad esa pa diante, Aí, cuidado. aí viña. Aí. Aí xa non entraba outro home, No. Aí non entraba outro home. Marcando territorio xa. Aí xa Pero marcaban a min eso sempre me pareceu moi violento, porque eu algo de bailar vivín nas discotecas pouco, cando puñan as lentas, que chamaban as cancións lentas. Sergio Dalma, ¿no? Pero claro, No, How Deep Is Your Love de a min si dos Billys. si había unha rapaza, ou a lambada, A lambada tamén, sí. a mí se había unha rapaza que me gustaba e estaba bailando con alguén, ostras, como vou ir eu ali a quitar a outra persona para ponerte ti a bailar? Aí, No, Era como faltón, non? Era No, como faz? Sí. Pero cando se termina unha Unha peza. Claro. despois, pero o outro quería seguir. no Bueno, intermedio... pero aí, por eso che digo eu que Quería seguir, si quería ela- seguir, pero ela despachaba. Ela Exactamente. despachaba, sí. ela quería, seguía, se non quería, Elas a Eu persoas tiña que un toman decisións. Eu tiña un defecto moi malo. Tú como ligache, Ana? Como ligabas tú? Eu, é que... Fala un pasado, Eu no son del- como Laura. Ligará. Eu son como Instagram. Laura. Sí,
Sí, ves, E pero como é? eu son máis de fueguitos, non? Fueguitos. É máis Pero directo. a que se fai así? Manténlo prendido fuego. Fuego. Espera, a mí se me manda fuego en Instagram, eso quer decir que quede lío. Sí, sí. Pero non sabía eso. Que pensaches que estaba ardendo a casa? Non sabía. Es que tiene Pero que ser é que estou mandando fuego a todo o mundo por aí. No, porque eu pensei que fuego era... Vai, sei. Como un refuerzo positivo. No. É pasión. Pasión. Estás buenísimo. E tú, Celsa, tú ao final crees que escolliche o millor? Escollín o mellor. Escollín un chico. Era o que había. É que non che costa nada dicir sí. Pero non lle quere dicir sí que ela... Tiña moitos chicos, Ves? a bailar, Moitos. A O que bailar, pasa co tipo non moveu pé. a bailar, pero que Se non daba do ollo. daquela bueno, pero daquela daba de cachimonia, non deixabades entrar os da fora. A ver, que isto me interesa. Como? Isto me interesa. A ver, Sí. non viña un rapaz así, ben Viña feituco, chicos, feituco, chicos estiloso, estaba, che. guapo, bon bailador. Sí. E viñan os do pueblo. Viñan outros do outro pueblo. os Estes propios? tipos non deixaban Estes tipos entrar. como se fueran os delincuentes. Non deixaban entrar. Non deixaban entrar a outro tipo. A policía de Tran esa, a policía Sí. de Tran esta, formouse vendo os vídeos desta xente, Claro. que cando viñan os de fora, que estaban á festa, que non eran do sitio, viña o AIS da Pero vamos a ver, parroquia. pero entonces acabábanse casando sempre os da mesma parroquia, Bueno, entre algo eles. deso hai. Moitísimos, así, moitísimos. Bueno, este é de Lérez. Bueno, Este é o teu home, que é este. Este. Que queres que che diga, loco? Que queres que che diga? O meu home é de Lérez. É de Lérez. Estades ahora, nesta época, estades facendo amor bastante, ou non? Bastante, sí. No, digo en serio, Sí, de vez en cuando, lo. Con que frecuencia, máis ou menos? Bueno, é que agora levámonos máis tempo. Vale, xa. Levamos un pouco máis de Ao mellor tempo. empezamos hoxe e terminamos Ah, mañá. mañá. Pero bueno, é tántrico, é tántrico. pero bueno. Unha vez á semana ou así. Sí, chega ben, chega ben. Chegalle ben, Chegalle ben, Xa chegalle fai ben. un esfuerzo, Sí. Por el ainda era algo máis, pero... Pero hai que levar as cousas con xeito. Sí. Para que vayan durando un pouquiño máis, non? Eu que estou vendo que, como ela organiza ben, Claro. e ela é ben guiado, a cousa funciona. A cousa funciona. Que tipo de xente vai ao programa vosso? De todo tipo. De todo tipo. De todo tipo. De todo xente, sin parella, entendo. A Claro. furgoneta é bonita, verdad? Heterosexuais, Chulísima, homosexuais, mira, bisexuais, de todo. Chulísima. Xente que estará divorciada, Está xente que está... preparada, Tamén amigo. separada, con fillos, Ben bonita, de ben todo. Sí, E onde, podese dicir onde empezades hoxe ou hoxe o guardado o secreto? No, hoxe imos facer doblete. Sí, Imos facer- Santiago dos Monforte. programas, Sí. Ah, mira. Entón, Santiago E Monforte. e Monforte. Guau. Bien. E a xente suele enamorarse a primeira vista. Hai xente que sí, xente que non, pero sí. Hai de todo, Verdad, Paco? hai de todo. No, iso é imposible, porque tú enamorarse non podes enamorarte a primeira vista. o que pasa? Poche É que gustar. eu non estou de acordo, porque... Claro, poche gustar. Pode parecer tal, pero a mí, eu que teño dous gatos, por exemplo, eu xa non podería ir ao Podería, programa. Con ese non. Con ese ver, non. Pero no. buscamos xa outro, non te Non con preocupes, este. neniña. Hai máis, ó, Ahora, verdad? tamén che vou dicir unha cousa. Hai moitos que empezan a mí non me gusta, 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 a mí non me gusta. E dali a un tempiño Ou como lle Tan gusta a xuntos. chica, hai a xa lle cambian conversa, os gustos, hai a conversa, É que a labia e de a mí non me Sí, gusta, xa a pasa labia. este. É que este, xa empeza a ser este tamén. Este, No, claro. pero cando xe fai cosquilla la barriga, o estómago... Ves? A ti pasouche eso? A mí sí. Ves? A mí sí. Mira que tiña mozas, Xo dixeche... Bueno, pero eso non importa recordado. Mira que tiña mozas o tipo, non? Eu isto non o Ah, sei. el! Pensas que o deixaban de lado miña seguido? No. Me lo quitaban. Ah, sí. tú tiñas tamén a túa... Tiño o seu Claro, público. daquela, Home, sí. Ti que te Tú crees? tiñas plata ou non? Plata. Plata. Plata plomo. A plata non fai. A plata non fai falta. Dice la queres a plata. plata? Aí non ten agora. Para que queres a plata? Nunca tuvo plata, nunca. Ele Os tiña... necesarios, justos necesarios. Era xeitoso, entonces as mulleres... Bailar era moi importante, que soubera bailar, e claro, ganabas sí, moitos sí, puntos sí, aí. sí. Logo manejabaste un poquinho ben así de... Contádeme algo que vos chamara a atención do que pasou, algo curioso. Tuveran que pasar moi cousas... A ver que se poida contar ver. algunha, non?
A ver, Ou Laura, alguén que quixo marchar, o mellor, que non quixo saber nada. Non, eso Se non pasou. Eso non pasou ainda. Ves, por exemplo, a mí no programa que traballaba antes pasábame, Non pasou. que aparecía xente e marchaba, así, Pero neste non, sorprendeume eso, que a xente quede... Que eu no programa que presentabas antes, eu vexo a veces xente que chega á barra e ve a persona e xa se quere ir. Non, eso é Pero aguanta porque dice, bueno... Non, hai xente que marchou, colleu as cousas Pero no e vaso marchou. non marchou Non, eso sorprendeume moito. Que a xente quédase a coñecer a persoa. Que non quere dicir que todos prendan. Claro, pero aínda que non... E a día de non hoxe, te guste. conocedes de parexas que están xuntas? Sí, Hostia, sí. que ben. Hai parellas que grazas ao programa Xuntaron. Están xuntaron. xuntos. A rechuntar. Sí, sí. Viva o amor! Pero espera. Que dis ti? A día de hoxe hai algunha que prendeu? Sí, pero que o noso obxectivo é que non quede ninguén en Galicia que non teña oportunidade de empatar se quere. Claro, de buscar o amor. Exactamente. De buscar o amor como buscaron os nosos seguintes protagonistas. Vamos facer unha cousa que é tremenda. Vamos conectar, non? Vamos conectar por videochamada cun matrimonio, cunha parella, cun rapaz e unha rapaza que levan 70 anos casados. 70 anos. Xa non son rapaces. Xa non son rapaces, verdad? 70 anos casados, Que bonito. chámanse Marisa e Camilo, non? Que bonito. Temos aí Marisa e Camilo, vámonos saludar. Hola, parexa! Hola, Marisa! Marisa! Hola, Que tal? Mira, Camilo caeu no sofá ou que? Marisa, que? non pode ser que levedes 70 anos xuntos, que 70 anos son os que tedes. Mientras no Non se oye. un pouco de sonido, Roich. Está ben, Camilo está ben. Camilo! Está cierto, Camilo está aquí. Ben o vexo. Camilo, boa noite. Marisa e Camilo. Buenas noites. Se están dicindo boas noites. Hola, boas noites. Como estás? É verdad, a ver, é verdad. Bueno, non me esteñen ali o coxín que lle fixeron os netos ou quen lle Dos 70 anos, non non? me esteñen aí, feliz aniversario. Detrás deles, sí. Mira que bonito, Sí, sí, sí. Como vos conocestes vos? Éramos veciños. Éramos veciños. Os tíos que xa nos conocemos de toda a vida. De onde son? De onde son eles? Donde estades? Da Coruña. Das Cubias. Pode As Cubias, xa me pareceu a mí. Na foto, sitio ben bonito. Pode ser boas persoas igual, Sí, home, claro, sí. E 70 anos despois, seguides enamorados? Igual. Igual que o primer día, ou máis. Dixo Camilo máis. De verdad? Suele pasar todo o contrario. Estádesme falando en serio, de verdad? Bueno, vale, que sabe, pero... Mírate para aquí. Sí, Sí, o cogín. sí. Cando celebrastes? Sí, vese ben. Que lle fixeron os netos ou algo, Marisa, pero que fai frío na casa ou que pasa? Es frío na casa. No, E tes a chaqueta? porque viñen da calle. Estreñor. Claro. Viñen da calle, estrenos, que teños tíos que... Claro, que está ben guapa. Está ben guapa. Sei que é unha pregunta complicada, pero teñemos que preguntar. Como se fai para estar 70 anos xuntos e seguir enamorados máis que o primer día? O que fai falta é respetarse e quererse moito. E cando se riñe, un ou outro, cando hai alguna discusión. Porque dicía miña abuela, rin os platos aínda no azadeiro. O sea que... Vos discutides moito? No. Non discutimos, no. Que me conteste Camilo. Papá, contesta tú, dice. Entonces, é que non oigo, claro. Digo, si discutides moito, Camilo. Dice que si discutís mucho. Ah, pero sí, como calquer. Pero bueno, al final sale todo. O problema
problema non está en discutir, o problema está en non saber arreglalo. Porque discutir hai que discutir. Sabes que pasa? Que me estou dando conta de que cando dúas persoas son felices xuntos, vese, notase. Desde o primeiro momento. Ese matrimonio... Felicidades! Un bico moi grande. Un bico moi grande. Vese feliz, Son moitos anos xuntos, 70 anos. 70, Cuidado, é que ben se ven, que ben están, verdad? Están ben. Está moi ben, porque claro, non lle preguntei a idade, pero terán 90 Terán ou... 88, 90. Ai, terán. 90 vos. Tú cantos tes, Manolo? Tú estás moi ben tamén. Eu teño 70. 70. E vas hacia máis, non? Espero ir. Esperemos. Ese é o objetivo. Non me lo tedes que perder o programa de Laura e Paco Lodeiro. No, eu miro todo. Ayer mirei o de Cuba, bueno, os que... Onte votaron o de Cuba. Latitude galega. A miña nai gustalle moito ver, e entendo que lle guste, cando a xente, non por nada, pero ver a xente maior que está intentando iniciar unha relación ou tal, porque a veces se asocia como de ligar ou tal, a xente nova, e non, dá igual a idade. O amor non ten idade. Aí está. Ademais, é unha cousa que en calquer momento da vida é importante, non? Pasa que se vive o amor de outra maneira. Non, sabes que van que lles dá igual todo. A xente maior dalles igual todo, son así, sabes? Exactamente. Tú, se tuveras que buscar ahora outra parella, Celsa, ti que buscarías nesa persona? Pois eu xa non buscaría a nadie. Non buscarías? Non. Se ele, por exemplo, marcha cunha cantante do combo dominicano un día... Tú non buscarías, non? Non. En serio? Non, en serio, te digo de corazón, Roberto, non. Pero sola tamén? Non, pois adaptaríame. Ben, eu sí, eu son moi... A ver, antes era máis complicado, pero agora co programa... Ten pinta que el nin do combo dominicano, nin da París de Noia, nin dos satélites, que non a cambia. Dame pinta. No. Bueno, vamos dar paso ao vosso programa. Dá paso xa. Vou dar paso. Xa de xa. Non se movan, ten moi boa pinta, e ten pinta de rirse e de emocionarse, ten pinta das dúas cousas. Gracias, Paco. Gracias, Laura. Ten un bonito título todo. Moita sorte. O amor está en Galicia. Ata mañá.